Así estaban hoxe algunhas das aulas nos xíes de Chantada. Hoxe daba comezo os tres días de folga convocados nos centros educativos de secundaria. Ata o día do azoito, os alumnos estarán protestando polos recortes que sufriu o sistema educativo. Nos institutos da comarca o seguimento foi maioritario, tanto no IES Lama das Quendas como no IES Valdo Asba. Bueno, pois pues nestes momentos, eh, primeiro de BAC non entrou a clase, Eh, en cuarto de eso a, a secundan a folga dun xeito maioritario aínda que non todos os alumnos e en terceiro tamén hai bastantes alumnos que secundan a folga en primeiro e en segundo de eso a incidencia é mínima en segundo de bac eh, están todos os alumnos na en clase a folga xira torno aos recortes que fixo o goberno en materia de educación onde os alumnos por clase mantéñense ou aumentan mentres que o profesorado ou son os mesmos ou se reducen, e tamén se amosan en contra da nova reforma que pretende levar a cabo o Ministerio de Educación, a chamada LONCE, 11, Lei Orgánica para a Mellora da Calidade Educativa. Esta nova lei foi anunciada polo ministro da Bombo e Platillo no seu momento, en donde eles afirmaban que iban a aumentar un ano máis do bacharelato sen embargo, eh, non é certo, non están aumentando un ano máis do bachelato, en principio, claro, o aumento do bachelato era a costa de reducir un ano na educación secundaria obligatoria. Hai unha directiva da Unión Europea que lles impide baixar a escolarización aos 15 anos, a escolarización obligatoria sigue sendo ata os 16 anos, polo tanto, eh, non poden eh, aumentar o curso de bachelato por abaixo, terían no que aumentar por riba, é dicir, levar a escola, eh, o bachelato ata os 19 anos cousa que supón incremento de cartos e nestes momentos de crisis pois non, non vai ser posible. O gran cambio da, da 11. se modifican algúas materias que se ofertan no, no currículum dos alumnos e, por outro lado, desaparece a selectividade e pasa a ver unhas probas de finais de etapa, sería en primaria e en secundaria, en donde ese sería o gran cambio, unha especie de revalida aí. E ainda, claro, está sin, sin concretar a súa banda no Eios Asma, segundo as fontes consultadas, foi o 60% do alunado o que decidiu non asistir ás aulas no día de hoxe para protestar polos recortes. As reivindicacións continuarán no día de mañá e pasado.